Presidenta. Bueno, señoría, resulta muy interesante falar agora pola tarde, debatir sobre a sustentabilidade do sistema sanitario. Resulta interesante, pues, precisamente xusto nun momento no que estamos a debatir uns orzamentos que pretenden facer un lavado de cara a nefasta xestión sanitaria deste goberno, en un momento que se están a dar presa precisamente por deixar atadas, se ven atadas as privatizacións que veñen. A ofensiva sobre o sistema sanitario é unha estrategia a nivel internacional de grandes empresas, dos grandes poderes económicos, tendo en conta pues, precisamente a grande proporción do orzamento que se adica por parte dos estados e dos países a sanidade e que supón entre o 30 e o 40% do orzamento do gasto sanitario, perdón, do gasto total das comunidades autónomas. Facerse con eses cartos, entrar no negocio coa nosa saúde, leva para iso un cambio de modelo sanitario que no Estado español vense estando dende a caída da ditadura, preparando o terreo ás futuras, actuais xa, privatizacións. O deterioro do sistema sanitario, acabamos de debatilo pola mañán, é unha estrategia encamiñada a destruílo e justificar as privatizacións posteriores e a colonización por parte de empresas privadas de todo tipo de servizos na sanidade pública. É unha estrategia bastante antiga. A entrada de capital privado na nosa sanidade, a entrada de negocios como pode ser Povisa, a entrada da privatización da alta tecnoloxía, a entrada da privatización na esterilización, tivo entrada precisamente con esa aprobación da Lei 15/97 de novas formas de xestión que se aprobou no Congreso das Deputadas e Deputados co voto favorable de Partido Popular, Partido Socialista, Convergencia e Unión, Partido Nacionalista Vasco e Coalición Canaria, e que favorece, precisamente favoreceu, o inicio da privatización sanitaria a partir dese punto. Temos pedido nesta Cámara reiteradas ocasións o rexeitamento dos grupos a esta legislación, a esta lei, a última no pasado pleno do debate do Estado da Nación, cunha resolución que ningún dos grupos mayoritarios votou a favor. Dende logo, nos consideramos que nada se pode solventar falando por un lado e por outro apoiando as normativas que facilitan ou impulsan as privatizacións. E por iso voltamos a presentar en modo de emenda a compromiso que solicitamos a Xunta de Galicia de solicitar ao Goberno Central a derogación desta lei. Solicitamos, polo tanto, compromisos reais, non só no discurso. Compromisos que son necesarios para cumprir precisamente co punto 2 da moción de revertir as privatizacións. Totalmente de acordo cos puntos 3 e 4, non vou abundar, son coñecidos os posicionamentos deste grupo, de acordo co punto 1, e así o levamos tamén no debate do Estado da Nación, denunciando que o Real Decreto 16/2012 representou a fin da universalidade na atención sanitaria, que iniciou ese apartheid sanitario ou o coñecido decreto da vergoña. E tamén iniciou, por certo, o repago farmacéutico. Eu, a verdade que agardo a votación do Partido Popular neste punto, porque votaron a favor de unha resolución de AGE no debate da Estado da Nación que exixía ou pedía de voltar a universalidade na atención sanitaria. E, polo tanto, entendemos que este punto deberían votalo a favor, non? O sistema sanitario é sostible, non só consideramos así, polo tanto, de acordo tamén co punto 5 que pide analizar a necesidade orzamentaria. O que ten o sistema sanitario son malos xestores que o que están facilitando a, digamos, o seu deterioro para a posterior privatización, o mesmo que sucede coas nosas pensións. Por iso, presentamos tamén unha emenda, na emenda un punto que solicita establecer que o financiamento para a sanidade sexa en base a unha recadación impositiva e a fondos públicos disponibles, os fondos propios, os fondos do Estado, os fondos europeos, e abandonar a introducción de fundacións e de empresas privadas. Temos a metade do orzamento adicado a empresa privada. A última, a que ouvir a caridade de quen debe pagar impostos, a fundación dun multimillonario para sufragar un servizo que xa está privatizado. A saúde é un dereito. Por iso, tamén plantexamos a loita contra a elusión fiscal, que debe de ser tamén motivo de unha maior recadación fiscal. E solicitamos tamén este senso a derogación da Lei 14/2013 de racionalización do sector público autonómico, que ataca frontalmente o sector público e introduce, ademais, a creación da Axencia de Sangue e Tecidos, algo que ven a aportar máis opacidade a un terreo que xa deberá estar introducido na sanidade pública. E, polo tanto, remato
Coruxa queremos 100% sanidade pública e non imos conformarnos con menos, con nada que sexa menos que eso. Moitas grazas, señora Solla.